Un veciño de Boiro investigado por realizar unha queima que provocou un incendio que afectou a 1.400 metros cadrados. Asentes do Grupo de Investigación de Incendios da Policía Autonómica en Santiago de Compostela en colaboración con asentes da Unidade de Investigación de Incendios Forestais da Consellería do Medio Rural veñen de esclarecer un incendio forestal. O lume que afectou a 1.400 metros cadrados foi registrado pasado 2 de marzo en Boiro, A investigación puxo de manifesto que se tratou dun incendio provocado por unha queima sen as debidas medidas de seguridade por parte da persoa que a estaba a realizar e contaba coa autorización. A Policía Autonómica remitiu as dilixencias por estes feitos ao xulgado de instruccións en funcións de Garda de Ribeira. Trátase da sexta persoa investigada pola Policía Autonómica na actual campaña como presunta autora de incendios forestais.